Bo día a todos e todas, encantada de estar aquí. Moitas gracias ao CAFI por organizar estas jornadas e pola invitación. Son Miriam Leiros, coordinadora do colectivo Teachers for Future Spain, un colectivo que ten os seus homólogos en outros países de Europa, como pode ser Italia, Francia, Alemania e Reino Unido, no, entre outros. A continuación procederei a compartir pantalla e explicar un pouco o movimento e as diferentes accións que levamos a cabo no ámbito da educación e tamén as accións de concienciación de cara á comunidade educativa e todo o que procuramos con este movimento. Pois ben, eh, aquí temos... Ben, como dicía, o colectivo está expandido por todo o territorio nacional, se ben é certo que mm, ae, existen pequenos grupos ou nodos que funcionan dun, dun xeito un pouco máis autónomo independientemente da problemática ambiental que poidan atopar na súa comunidade pero os programas eh, acostuman a ser comuns dende de, o colectivo, parten diferentes propostas e cada un pode asumilas no grao que considere oportuno. O colectivo non xurde en sí como Teacher for Future Spain, sino que xurde primeiramente como El guiño verde. Esta foi unha iniciativa, un blog no que diferentes docentes de diferentes etapas educativas compartirían as inquedanzas polo respeto á natureza, unha reverdificación do currículum, das aulas, un vivir máis de cara ao aspecto vital, eh, os ciclos vitais de natureza, e tamén preocupados por esta inquedanza en canto ao cambio climático, a pérdida de biodiversidade e as diferentes problemáticas que están agora mesmo afectando a sociedade en xeral. Tras eh, o de febreiro de 2019, momento en que podemos dicir que Greta Thunberg sae a palestra mediática, contacto con Suecia e enterome de que existe este movimento, movimento Teacher for Future Spain, en Suecia e que existen outros homólogos noutros países. Sen embargo, este movimento non tiña toda a mía a semente posta, digamos, aquí en España, solicitou permiso e mm, prodúcese en ese momento a transformación de El Guiño Verde a Teachers for Future Spain e comeza así un proceso un pouquinho máis ambizoso que chega neste momento a enrolar a máis de 2000 docentes de todo o territorio nacional e, non todos evidentemente no mismo programa pero sí Eh, eh, digamos que en un cómputo total, eh, si tenemos esa cantidad de para participando en diferentes iniciativas. Si nos remetimos o nos ponemos un poco en situación de contexto de por qué es preciso, por qué es necesario llevar esta problemática de emergencia climática a las aulas, tenemos que tener en cuenta... pois a problemática non é so só en sí, senón a repercusión social que conleva o cambio climático. É dicir, non podemos ter esta antiga imaxe mental de que o cambio climático podíase reflectir nun pedazo de xeo cun oso poar encima, senón que temos que velo na perspectiva e no paradigma actual. No cal estamos a sofrir algunhas das consecuencias e isto producirase de forma máis aguda según avancemos no tempo e en canto non teñamos en conta as diferentes medidas de adaptación e mitigación a este cambio climático eh, na diapositiva podemos ver algunhas das consecuencias máis chamativas que seleccionei para esta presentación, pero isto requeriría de moitísimo tempo para concretar moitísimas máis. Eh, según a Unión Europea, 4 de cada 5 zonas urbanas, non falamos de zonas eh, que estén en costa ou zonas de despobladas ou zonas rurais. Falamos de zonas urbanas. Catro de cinco delas eh, de destas zonas urbanas europeas están expostas a inundacións, aumento do nivel do mar ou sequías. Isto repercute directamente nas nosas vidas e temos aí pouco o suceso da tormenta Filomena, que eh paralizou as nosas vidas e podemos podemos ver como un fenómeno meteorolóxico adverso pode provocar pois unha paralización da vida total. Por outra parte, temos a pérdida de biodiversidade polo aumento da temperatura e a acidificación dos océanos, o que levaría o derretemento dos polos produce unha alteración deste pH da hoga do mar o que suporía a morte de moitas especies marinas moitas das cales producen, son unha fonte de alimentación para nós, son unha materia prima. Isto produciría, polo tanto, risco de ausencia de materia prima e hambrunas en zonas costeiras, sin falar da repercusión en cadena que suporía esta pérdida de biodiversidade. E tamén a pérdida de biodiversidade supón o risco de novas zoonoses como da coronavirus que estamos a sufrir hoxe no, no noso tempo, é que foi confirmado polos científicos da ONU nesta semana como causa real da producción deste de salto de un virus de procedencia animal á especie humana. Eh, para continuar, lemos escasez de auga 12 e terreos fértiles de cultivo, alimentos de baixa calidade. Isto supón que, si temos unha escasez de auga 12 en diferentes terreos, eh, non, hai, non é posible cultivar e sabemos que a agricultura é a base de toda a economía, porque a partir da agricultura temos a gandería e outras formas de sustentación, a partir da cal estaría o sector terciario, comercio, servicios, etc. Polo tanto, se non temos eh, terreos fértiles de cultivo, se auga doce, o, o, pori, o perigo da base da sostenibilidade vense abaixo. Eh, outra causa que vemos actualmente xa estamos a sofrer son os movimentos migratorios masivos. Por unha parte están os voluntarios e por outros os involuntarios. Os voluntarios serían aqueles que se producen por eh, desplazamento buscando mellores condicións de vida e os involuntarios serían aqueles que se producen porque perden a súa terra, ben porque se afunden as diferentes terreos ou ben porque se derreten, caso de ciudades construídas en, en Rusia. Por outro lado, se pasamos a parte que sería as recomendacións por unha parte legislativas ou diferentes institucións, temos a ONU coa súa senda 2030 que foi acordada no Pacto de París en 2015 e pola cal se propoñen os objetivos de desenvolvemento sostible. Estes objetivos teñen que estar alcanzados en 2030 e este é tamén unha data cronolóxica como meta para baixar o quecemento global, baixar o alzamento de temperatura como moito de telo en 1,5 graus. Se nos vamos aos outros aspectos legislativos dentro do ámbito estatal, temos a recén aprobada a Lei do Cambio Climático que no ámbito da educación, din o seu capítulo terceiro, en, en concreto no artigo 31, que o sistema educativo español promoverá a implicación da sociedade española nas respostas fronte ao cambio climático e xa no que sería o ámbito máis referido á educación propiamente dito, temos a recién aprobada Lei de Educación, a LOMLOE, que eh, ademais de facer especial fincapé no feito de que os proxectos educativos de centro teñen que basearse no ámbito da sustentabilidade e tamén no ámbito da protección ambiental, no seu título cuarto, dice que eh, o sistema educativo non pode quedar alleo aos desafíos que plantea o cambio climático do planeta e os centros docentes converteránse en lugar de custodia e cuidado do noso medio ambiente. Polo tanto, tanto por convicción tanto por ideoloxía de a necesidade do coidado non só da natureza medio ambiente, sino tamén da especie humana, senón tamén mm, reafirmado pola legislación vixente, e eh, necesidade involucrarnos en diferentes iniciativas eh, sexan proveñan de quen proveñan non Non o que tratamos é eh, de poñer en marcha diferentes iniciativas eh, facilitar un pouquiño esta labor de enrolarse en accións de educación para a sostenibilidade dentro de Teachers for Future Spain algunhas das accións que promovemos son de educación propiamente ditas. Eh, en septiembre, ya um, por segundo año, le vamos a cabo a presentación de este programa que son 28.000 poloclima. que ven a ofertar eh, diferentes actividades en relación ca natureza, propón e eh, facilita actividades de acción, máis de, de concienciación, de saída ao medio natural para apreciar as diferentes especies, para volar, valorar o patrimonio natural, para ter en conta esta biodiversidade que precisamos para a nosa vida. Isto sería máis ben no ámbito de educación propiamente dito, pero eh de actividades de aula no interior ou no exterior. Pero se si nos vamos a accións de mitigación da pegada de CO2, de gases de efecto invernadero e de loita contra o cambio climático, temos diferentes programas no que se pode participar de xeito activo. Por unha banda está o programa Recreo Residuo Cero no que están enrolados máis de 800 centros do territorio nacional e que consiste en reducir residuo directamente das merendas escolares. E isto supón ter que ir ao centro educativo con tapers ou fiambreiras chamadas tradicionalmente e cantimploras ou botellas retornables e, en vez de botellas de plástico. Supón unha reducción considerable do lixo diario nos centros educativos e promoven, promo, proven, ademais, de promover eh, eh, alimentos de moito maior, maior salubridade, dado que eh, só é coincidir a costuma a que a maior parte da bollería industrial e alimentos de baixa salubridade son os que teñen eh, este componente de envoltorio máis contaminante. Eh, outro dos programas que que temos e que que e incentivamos a que se enrole a comunidade educativa é por unha parte os ecocomedores, é dicir, eh os comedores escolares, ben sexan de catering ou comida propia, de cociña propia, que consuman eh alimentos de tempada, eh, que as froitas, hortalizas, etcétera, sean da tempada que lle corresponde e de quilómetro cero, é dicir, consumo de alimento local, posto que a importación dos alimentos produce unha gran pegada de CO2. Se ademais poden ser eh, nun tanto porcento alimentos ecolóxicos sen pesticidas, repercute ademais de na reducción da pegada ecolóxica na salubridade dos alumnos e alumnas que estamos a educar. Eh, outro, outro programa é eh, o Colecaminho, que é incentivar mm, precisamente des, o desplazamiento sostenible, é dicir, vense xea bicicleta, transporte colectivo, pero non eh non, non no vehículo particular. Ah, promovemos pois o desca, a descarbonización dos entornos escolares. Eh, por último, Outras campañas que temos levado a cabo en diferentes momentos e en concreto eh, pois, eh, lanzada en torno ás datas de nadal sería o manual de... Eh, superación da consumitis que leva a pensar e concienciar sobre un consumo responsable a todo o alumnado e a sociedade en, en xeral. Temos comprobado que todos estes programas eh, levan ademais unha concienciación nas familias, nos fogares, no, cambios no ámbito de de consumo no, e, eh, por lo tanto, repercute en toda a comunidade educativa. Eh, ben, tendo tan pouco tempo é moi difícil sentizar toda esta información, pero sí que queixera de deixar eh, claro unha mensaxe de que o alumnado como xente de cambio é mobilizador da comunidade educativa da comunidade educativa porque busca deixar unha impronta positiva no barrio, no entorno próximo. É dicir, se descarbonizamos un, un entorno escolar, se deixamos menos lixo, non é un benso para o centro educativo, senón para a comunidade educativa en xeral e, polo tanto, para o noso barrio e para a sociedade. Ben, todos os materiales que elaboramos en Teachers for Future Spain están feitos desde ende, o voluntariado, eh, son acceso gratuito e descargables na web que aí se indica, teachersforfuturespain.org. Estamos en redes sociais, eh, sinalo aí como atoparnos en Twitter, e calquer intención de comunicación eh, ou enrolarse poden contactar tamén a través do email teacherforfuturespain.gmail.com Muchas gracias por la atención. Eh, un placer estar aquí. Gracias.